había que dar pedal, porque non había isto. Entonces estas máquinas, esta non funciona, porque é moi bella e non ten que ir por aquí unha correa que vai metida nestes buratinos e vai posta aquí. Entonces dábamos de así e a máquina cosía, baixamos isto chamamos as telas, baixamos as telas e xa empezamos a coser. Pero claro, as pernas doían moito, porque se cosías todo o día doían moito. Entonces agora timos as modernas que teñen un pedal, entonces cose. Levantamos isto e sacamos sempre a agulla, porque senón podemos romper o que é a agulla.